Dende hai 7 anos, a Festa do Tinto do Salnés é sinónimo tamén de solidariedade a través dunha andaina. Nesta 51ª edición, a cita será o domingo 2 de xuño, percorrendo algúns dos puntos máis hermosos de Ribadumia pola variante espiritual. Fai 7 anos xa que empezamos precisamente unha andaina solidaria en cada unha das festas do viño tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas. Este ano, co obxectivo sobre todo de sensibilizarnos pois con este tipo de entidades que, bueno, pois que precisan da sociedade para, bueno, pois para ter presencia e ao mesmo tempo para axudar. Este ano a andaina é a favor da Asociación TDH Salnés. Cada persoa que se inscriba na actividade poderá aportar para a causa a cantidade que considere. Do que se trata, explicou o alcalde, é de que cada persoa, dentro das súas posibilidades, contribúa a que esta asociación siga desenvolvendo o seu importante labor. A inscripción é voluntaria, cada un dos veciños ou cada un dos existentes aporta o que considere. Estamos aquí para unha causa que, bueno, pues, que esperemos que sexa un éxito, que se recaude moito e que a asociación TDH, pues, de alguma maneira, pues, teña un pouco máis de posibilidades de poder facer un traballo precisamente de axuda ás persoas, familias que o necesitan. Dende TDH Salnés agradecen o xesto por parte do Concello e da comisión que organiza a Festa do Tinto. Explican que o seu traballo require dun gran esforzo económico para dar resposta dun xeito axeitado a todas as persoas que petan na porta do colectivo. Animan a participar na andaina, gozando do percorrido o tempo que se apoia unha boa causa. Agradecer moitísimo o Concello de Ribadumia, sempre estivo moi aberto a asociación e sempre para todo o que necesitábamos sempre estivo aí. E agradecer a Comisión de Festas e convidar a todo o mundo a vir, todas as persoas que desexen apoiarnos, é voluntario, domingo 2 de xuño, a partir das 9:30 va a estar a asociación, atenderemos as persoas que queran informarse, pero sobre todo a andar, que é o máis importante. A ruta partirá ás 10 da mañá da Rotonda dos Castaños. A escritora Eva Mejuto fará este ano de madriña desta iniciativa.